Bueno, pois Mercanavila ten como obxectivo apoiar o comercio do rural, porque o obxectivo da Diputación é precisamente ese, apoiar o rural, e realmente o rural é o que está a sufrir as consecuencias, bueno, pois de despoboamento, falta de relevo nalgúnas tendas, as compras online ou en lugares que teñen próximas áreas comerciais grandes, pois a xente vai a mercar a elas. Entón, un pouco para loitar contra todo isto, nace esta campaña que, además, mentalizándonos de que realmente o rural, o comercio local é o que mantén vivo o rural. Isto é unha cadea, non? Se non funciona o comercio, non hai servicios nas vilas e non hai vida, non? Entón, un xeito de que a xente se quede a vivir nas nosas vilas é ter dinamizado o comercio. A Diputación fai unha aposta importante con un orzamento de 6 millóns de euros. O cliente ten un vale de desconto por 100 euros que é por tramos de ventas, ata 20 pois 5 euros, de 30 10 e ata 50 ou máis 15 euros. E é tan sinxelo como eso, pois o comercio dase de alta, ora ampliouse o plazo, iba a rematar o 20 de outubro, pero ampliouse o plazo para que se sigan sumando comercios, e o plazo do cliente pois xa abreu tamén o 20 de outubro ata o 20 de novembro. E, bueno, pois esperamos que con isto pois a xente non só compre merque no local, sino que tamén se mentalice de que nos temos que concienciar de que temos que manter o comercio vivo para que o rural siga vivo. Nos de logo queremos dar as gracias desde o Concello a Rosana, a diputada provincial que está levando esta iniciativa, que nos parece, bueno, unha iniciativa, bueno, das mellores que se están facendo hasta ahora no tema do comercio local, porque para o comercio local e sobre todo para o noso rural, nos aquí estamos vendo como xente das cidades do lado, como de Santiago ou Lugo mesmo, están vindo mercar a Arzúa. Sí, encontrámonos con casos, eu personalmente, bueno, é moi importante, además nestas datas que fixo moi bo tempo, entón a xente non se animou a comprar roupa de inverno, calzado, porque claro, ainda andábamos así un pouco vestidos de verán, non? Pero, bueno, darlle as gracias á Diputación, porque é unha campaña que lle están cantando a todo o mundo, estámoslo comprobando, non? Estánoslo transmitindo o noso comercio local. Bueno, para un sitio como Arzúa, para un pobo así pequeno como é Arzúa, pois é un revulsivo moi importante, porque, bueno, sobre todo nesta época, pois anima a xente a acudir aos comercios e comprar, que é do que se trata. Están todos os comerciantes moi contentos, a facilidade da aplicación é moi boa, entonces están todos moi contentos. A afluencia dos clientes está sendo, sobre todo na primeira semana, foi moi importante, e como hai fondos, pois estáse mantendo unha boa venta.